Ola, que tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña en directo na televisión de Galicia. Chegou o momento de a voltas co prato. Son as 6:25 e imos, pois, cociñar un pouquiño aquí na televisión de Galicia. Xa sabedes que vos poñedes as receitas, a cousa dos cociñeiros é a cousa nosa, que non sei que me paso hoxe na boca, pero en algún momento empezarei a falar ben, así que, por favor, que pasen Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. É que sabedes cal é o tema? Correr, polo visto. Non, correr non. O tema é que este fin de semana estuve de pre-cumpleanos, o sea, de pre-aniversario. Entón, claro, as neurones ainda non me... chispeu un pouco. Pois vanche chegando xa. A ver, que tal? Como foi a finde? Moi ben. Ben? Sí, moito traballo. Levastela ben? Cansado, sí, bueno. Xulio está impresionante, Xa vin algo, Gracias. xa me dixeron por aí. Que saibas que é, o sea, o crack agora mesmo, Home, a ver, sempre hai un as para matar un tres. Así me gusta, así me gusta. E Xulio, ti que, como ves? Eu non vexo as, por ningún lado. Vas apañado. O sea, que ves É moi motivado. ben, é moi ben. Ves ben? Sí, sí, sí. Ves contento? Sí, como non estou de aniversario, estou máis. Xa, cal é o día do teu aniversario? En setembro. En setembro. Xa pouco che queda, xa chegará. Seguro que queredes saber o que imos cociñar hoxe. É algo moi típico, clásico, pero que está de rechupete. Imos ver que nos trae Maite, de Neda. Ola, son Maite do Concello de Neda. Hoxe temos tortilla de pataca. O primeiro que temos que facer é picar a pataca e botarlle sal. Nunha tixola temos o aceite quente, onde engadimos a pataca e unha vez media pochada, engadimos a cebola. Nun bol aparte batemos os ovos. Unha vez que está pochadiña a pataca, retiramos o aceite e mezclamos as patacas cos ovos. Despois volteamos todo na tixola e unha vez que este feita por un lado, volteámola e facémola polo outro. E xa está lista para comer. Espero que vos guste. Chao, chao. Aí vemos eses oviños que son importantes, fundamentais para facer unha tortilla de pataca. Que difícil é facer unha boa tortilla de pataca? Pois non, tampouco é tan difícil. Hoxe ímolo aprender aquí no A Voltas co Prato. Begoña, Que pasou? como é a túa tortilla de pataca especial? A miña espectacular. Espectacular. E de Xulio? E leva cebola. Leva cebola, A miña leva cebola, sí, home, A claro. túa leva cebola, claro. É que aquí xa nos metemos nun debate É un debate moi polémico. un debate moi polémico, Sí. non queremos romper familias, separar parellas, vale. Neste programa vimos a conciliar. Ti, cebola, Eu concilio sin cebola. sin cebola. Eu voulle botar allo. Como se te queda el cuerpo? Atención, Galicia. Allo. Atención. Este home abre un novo melón, un novo debate na cociña. El non lle bota cebola, non. El vai moito máis un paso aló. El vai lle botar allo. Por que é así, el? Por que é así? Pero o sea, quero dicir, que che pasou esta fin de semana? que tipo de neurona queimaches? Pois non, ninguna. No, pero, a ver, o debate que falabas da tortilla con ou sin cebola, cando che piden sin cebola, para min queda sosa. Entón dixen, pois que lle boto? O lado da cebolla, do cebola normalmente está o allo. Dixen, vai botar o allo. E a verdade que foi un éxito arrollador, xa verás. Bueno, pois, para facer unha boa tortilla de pataca hai que ter boas patacas. E hoxe temos unha, dúas, tres... Bueno, temos morea de tipos de patacas. Vamos ver as patacas, veña. Unha, dúas, tres, 4 tipos de patacas. Moi bien. Contame, Bego, esta sacaron casi co sacho, Esta pouco lle sacadas faltou. ao sacho, A Mira, ver. esta é unha agria. Son A agria vale para freír, vale para cocer. É unha patata moi versátil. Esta de aquí. Esta é da limia. Esta é de limia. Sí, é da limia. Sí. Queres decir que vas vender o teu produto aquí? Eu non son da limia, Bueno, casi. son de cerca, pero quero lles moito. Pois me gustan estas. Pataca da limia temos por aquí, a agria. Vale, que máis? A Ten unha seguinte. frisia, a frisia, pois ves, ten a pel moi finiña, Sí. é moi boa para cocer. Vale? Pasar tamén. Sí, tamén pasar para facer guarnición. Sí, a carne asada sempre leva desas patequiñas, non? Existe un pouco dese Sí. estilo. Esta é unha roxa galega. Na miña casa plantase moito esta. En serio? Sí, sí. Non a comen tantos ratos. É verdade, É por iso. Eu non sei se é por eso ou non, a sempre nos gustou. Tamén para cocer o pulpo, porque xa sabes que en Orense pulpo o que queiras. Esta... Como ven, Como ven, hoxe. Esta vai moi ben. Vendendo todo. Mira que charracho. Pero, hola, Ves, é é un- super branca por dentro, non? Colle moi ben, cando escocer na auga do pulpo, colle moi ben. Claro. E colle así o saboriño do pulpo. Sí, No, xunta E e o outra color. vez. Xunta. Ahora, espera. Facemos así e xa está. Sí. Pegada. Xa. E a última pataca. E esta é unha Kennedy.
Unha Kennedy, unha Kennedy. Unha Kennedy, Kennedy. Unha Kennedy, de Bueno. toda a vida se dixo Kennedy, non Kennedy. É moi boa para freír, é moi boa para cocer Eu creo que a que tamén. poñían na casa de meus abuelos. Bueno, ahora, un A Kennedy, sí. test rápido. Que? Que patacas temos, cañotas? Dille a xente das casas que patacas temos. Kennebec, Roxa Galega, Agria e esta sí que non... Frisia. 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 Moi bien, moi bien. Vale, moi ben. Todo bastante ben. Bueno, pois témonos que meter a cociñar. Tedes que escollerme pataca, veña. Bueno. Por Moi ben. favor. Eu quedo ca Kennedy. Podes Ca Kennedy. Eu vou Ca Kennedy, cada veña. línea hoxe. E ti cada línea, que raro. Sí. Bueno, pois veña, poñedevos aí a picar patatiñas, a pelalas, a darlle caña, vale? Por certo, a xente que está na casa, recordade que podedes chamar para comentar como facedes vos a tortilla, como vos gusta a tortilla de pataca, con cebola, sen cebola, con allo, que xa vedes que ahora a xente dáselle por facela con allo, combinada, que moitas veces a xente botalles xamón ou bota chourizo, o que queirades. Chamades ao teléfono do programa e recordade que imos repartir 50 euros primeiro e 50 despois. E dito todo isto, imos convidar a persoa que trouxo a súa receita de tortilla de pataca particular. Que pase, por favor, Maite de Neda. Un aplauso para Maite. Que tal, Maite, como estás? Muy bien, muy bien. Bueno, así que eres de facer moita tortilla de pataca, tío. Todas las semanas. Sí? Sí. Caelle unha todas as semanas. Calle unha todas as semanas. Si Ala. pode ser sábado, mellor que o domingo. Por tomala antes. É que lle botas ti a tortilla de pataca? Pois mira, eu facía coa cebola sola, pero tuve alguén que me dixo tal e boteille allo onte. E saleume riquísima. Botaches ya allo onte. Tiembla, Begoña. Que casualidade, non, Xulio? Que xusto ti decides facer allo cando ela lle bota allo o día anterior, non? Yo... Estanche moito tempo estanche botando pasando desde a nosa base de datos a información para coñecer a xente que vai entrar receitas, acaso? No. No, mira. Eu quero que lle guste a Maite. Ti queres que lle gusta Maite, non? Claro. E ti eres de botarlle algo así a maior, botarlle chourizo. A mí gusta moito, o complemento, por exemplo. A min complemento no, pero con chourizo sí. Sí? Sí. Ah, bueno. Está ben picadiño, para que se mezcle ben coa pataquiña. Buah, Ti botaslle cebola, así en abundancia. Sí. Pois mira, Begoña creo que lle vai botar cebola, Eu verdad? sí, eu vou botar en abundancia tamén. Ah, mira, aí vai. Encántame que vaya chea. Ves? Aí vai. solo botarlle unha cebola inteira, eu tamén. Enteira? Sí. Bueno, por Maite, mentras eles están ao lío, vouche pedir que te sentes na zona de sufridores, vale? Que é aquela cadeira dali, e vai mirando si fan ben o das patacas, si adouran ben, si despois lle botan o ben, e todo iso. No. Eu vou estar ao tanto. Vale, moitas gracias, Maite, séntete, Veña, por favor, gracias. Cargaches de aceite, non? Sí, aceite abundante. Ahora voy a picar un alliño. As cebolas xa están... Vale, sempre As dicimos patacas que... xa están pranadas. Pranadas, e aceite intuo que bo. Aceite bo, sí. A poder ser todo... A ver, cando faz de comer, os ingredientes que utilizas teñen que ser vos. Xa. Senón, Pero, Non podes. pero influe moito nunha tortilla de pataca, influe moito que o aceite sexa por máis cativo. o aceite, para a tortilla, eu sempre digo que non ten por que ser, non ten que ser un virxe extra, porque é demasiado invasivo, colle demasiado sabor. Claro, entón Ves? restalle sabor á pataca. Pero sí, un suave destes, un 0,4 ou algo así. Millor, ese non, cun vegetal, un aceite de girasol, tamén vai ben. Bueno, creo que temos chamada telefónica, a ver que é o que di Adriana. Hola, Adriana, boa tarde. Hola, buenas tardes. A ver, ti botaslle cebola ou non a tortilla de pataca? Bueno, una buena tortilla no necesita cebolla, Oh, non Pero- necesita cebola. pero si tiene cebolla y algo más, es muy rica. E ti que lle botas a maiores, entón? Y puede ser arvejas, zanahorias, así tipo campesina. Dixeches ameixas. Arvejas. Vale. Estaba alucinando, Estaba alucinando. Oye, ti chamas de Sada, non? Sí, E de onde és? de Uruguay. De Uruguai. En serio? Nosotros no hacemos la tortilla como lo hacéis aquí, ¿no? Por qué? Como facedes vos? Porque en mi casa había de dos formas. Ajá. Pero se freía la patata y también se hervía antes. Se hervía y luego se hacía la tortilla. Qué curioso, ¿no? Sí. Distinto que aquí. Sí.
Moi ben, pois tens que vir por aquí, total, de Sada estás aquí ao lado. De Sada estás ao lado. Bueno, que rompí la pierna. Bueno, pues Son primer- mi compañía por la tarde, ahora no puedo. Bueno, primeiro cúrate, e despois ven. Vale. Mira, Veña, le voy a mandar un bico a mi hija que está de cumpleaños. Por far moi ben, pois parabéns, un bico xigantesco. Eso. Adiós. Gracias. Adiós. Chao, chao. Chao, chao. Que curioso, Ves, a xente que fai dunha maneira distinta a tortilla, bueno. Sí. Hai un mundo detrás das tortillas. Conta-me, ti como vas? As patatas xa solo para picalas, cada un ten o seu xeito. Ah, Mira, hai xente que fai así. é verdad, eu cando... Ves? E a min gústame como A queda mí así, tamén me gusta así, porque solta a fécula, queda así moi milosiña. A que, ó? A fécula. Que é iso? É unha parte que ten a patata, mira, toca, a ver, ven aquí. A ver. Toca, mira. Ves esa parte así que queda suave, ves que suave? Sí. Pois podes tuntar nela. A ver, onde está a cámara? Ah, aí. A fécula. Hai que soltar a fécula. Acordadevos, Non sei como é, pero hai que soltar a fécula. Lentiño, mira, ten que ir lentiño. Ahora isto voulle baixar un pouco, Vale. para que vaya lentiña. Ves. Tes que ir Eu boto todo xunto. deixando que se fría ben a pataca, non? Sí. Pero tampouco que colla moito color, non é interesante. Vale. É interesante que teña ese pochado así, que está casi translúcido, tanto a cebola como... O sea, que ti botaslle cebola, botas a fritir a cebola, despois botaslle a pataca, Sí. e non che gusta que se torre moito. No, non quero que se torre. Ah, vale. Porque De por sí, porque depois cando faz a tortilla, ese crujientiño que queda por fora, guai. gusta che Por vouche torrada dar un truco, torrada por fora. te dar un trucazo. Vale. Que normalmente non lle digo a naide, Un truco novo. Pois. Un truco novo, sí. Pois elegíche o sitio para non dicir a Pois é o nadie. sitio, un truco para que non o vexa ninguén na casa, Claro. ¿no? A ver, Pero o truco de Begoña. Vai agora ou non? No. No? Vai despois. Vale, É para crear Vai despois. tensión. Vamos a ver que é o que está facendo Julio, veña. Estou intentando mover para que me vexan. E ti que? Tórralas nas torras, No, eu estou de acordo con Begoña. pero cortáchelas Des- distintas a ela, ves? Un pouquiño, ela cortas un pouquiño máis. No, como un poquinho máis. Si, ti falas un pouquiño máis grandes. Sí, pero mira, se te fijas a miña pataca é un poquinho máis blanca, entón eu deixo que se faga despaciño hasta que xa queda do mesmo color co aceite. Amarillea un poquinho. Porque esta que é, que pataca era esta? A Kennedy, Ah, non? vale. Eso, a Kennedy. Moi E ben, coñecida a Kennedy. como a Kennedy. Era unha pataca máis blanquiña, pero despois, o facerse así moi despaciño, vai ir absorbendo aceite, que é o que queremos que absorba un poquinho de aceite, para despois imos a facer sin nada de aceite na sartén. A que chupe ela e a que quitemos o huevo. O sea, a botar o huevo. Eso é un pequeno truquiño, non? Vémolo despois, porque mentre están facendo as patacas, que é o que imos ver agora mesmo? Imos ver como lle gusta a Galicia a tortilla de pataca, porque se dicimos que hai miles de tortillas, hai miles de gustos. Tortillas, Galicia, todo riquísimo. A ver, La tortilla de patata Ni muy líquida ni muy cuajada, a un punto intermedio. Muy hecha, que no esté crudita. Con el huevo babé, le decimos en Argentina, no sé si le dicen así. Que cuando se corte que escape un poquillo huevo. Poco hecho. ¿a quién le gusta la cebolla? Con cebolla. Con cebolla. Somos llenos de cebolla. Sin nada, solamente patatas y huevos y nada más. Con cebola, sin cebola, con jamón york, con queso, de cualquier manera. Un poquito de calabacín y le da un buen toque. Que no se pegue la sartén, que hay muchas sartenes que se pegan. Mi truco al huevo, un poquito de leche, un chorritón de leche y sale mucho mejor. Lo aprendí de mi vecina, Maruja. La verdad es que no le pillo el punto. Voy haciendo y como veo. Tenía un plato, claro, hay que girarla con un plato. Hombre, tienes que tener tu buena tapadera para darle la vuelta, si no ya... Y apoyarlo en la sartén y girar. Ese es a donde llegué. vou facer como se fose Xulio, vale? Vou facer como se fose Xulio. Estades vendo aí esa tortilla maravillosa. Pero vou soltar a primeira pregunta aos 50 euros. Que lle bota Xulio a pataca? Vale. Atentos na casa. 50 euros se adivinhades que lle bota Xulio a pataca. Vale, podedes comezar a chamar. Veña, Xulio, xa está, tampouco Vai. Non vamos ser tan evidente. Oi. Mira, ves como colleu o colorciño do... Sí. E vaise desfacendo, van movendo así para que se desfaga. Bah, nada que ver. Foi milagroso rápido que se che fixo nun vídeo de un minuto, Quedache parmao. Quedei increíble. Bueno, hoxe viñeche parmao. Hoxe viñen pasmao, pero quedar tamén quedei un pouco alucinada. Bueno, vexo que até xa como Sí. pochadiño que dicías ti, non? Así un pouquiño... Eu veño por os huevos.
O non hai tortillas sin huevos? Hai que rachalos. Bueno, por nada. Pois ti ves polos ovos, veña. Colles ti aí. Sí. Este é o noso mercado. Ti canto lle botas? Cantos ovos lle botas, Begoña? Pois eu, todos os que poda. Os que me coñen na sartén. En serio? Eu calculo aí... En serio? Unhos 10, máis ou menos, 8 ou 10. Vou ir cascando e por digocho. Vale, vale, moi ben. Moi ben. E ti cantos lle botas? Os que me diga Begoña. Vale, Bótalle 8, creo que che coñe na sartén. Entre 8 e 10. Oiches, voulle preguntar a Maite, porque o mellor Maite sí que ten un número estipulado. Sabes? Non sabemos, non sabemos. Maite, na túa receita poñes 10, pero varía o número ou non? Home, todo depende das persoas que coman. Claro, xa. Bueno, como ves de momento as tortillas? Eu de aquí non vexo nada. Bueno, pois agora vas vir hasta aquí. Para. Atención a isto. Que maneira é esta de cascar os ovos? A ver, Home, pode ser... Pode ser así, No, como faz? Darlle un toquiño para que abra. Pero como lle faz así co dedo unha man? A ver. Porque temos o pulgar. Podemos usar o pulgar, cañatas. A ver. Mi má, chaval. Queres probar? No, eu fago así, mira. A ver. Atención, Atención ao momento. Atención. Eu fago así. E ala, xa está, velo. Aí está, non fai falta nada máis. A ver, vamos ver os de Begoña. Ahora fai-me ilusión saber como os casca Begoña. Vamos ali. Teño máis que a ti. A ver, Begoña. Mira, eu casco con outro. Sabes por qué? Porque sempre hai un huevo máis duro que outro. Mira, ves? Sempre hai un que é máis duro que outro. Máis duro que outro? Sí, hai que non lo sabías. No. Mira, ves? O que pasa é que che encharca un pouco, non? Saltache un pouquiño. Polo cascar así, non. Ah, bueno, que curioso. O sea, ainda por riba, o da tortilla de patacas sí que é un mundo de verdade, eh? Sí, é un mundo, é un mundo. Cada un gostolle dunha maneira. Pero este non era o truco que me ias enseñar, verdad? No. O de cascalo un contra o outro. No, vou te enseñar agora. Vale. Mira que facer tortilla de patacas hoxe no programa. Estou alucinando. Bueno, mentre vos andades ao vosso, xa vin que lle botaxe unha presa de sal aí. Sí. Aí, tú como faz ti, non? Ti botas punto, dache igual. Eu boto, despois probo. Vale, moi ben. E agora collo as patatas. Pois creo que temos unha chamada de concurso, Begoña. Sí, Que te a ver, parece? pareceme genial. Dille, María de Fene, boas tardes, dille. María de Fene, boas tardes. Que tal, María? Boas tardes. Que tal, como estás? Ben, mirando para vosotros. Bueno, far ben, é o que hai que facer, é estar mirando para nós que estar por aí adiante, eso está claro, é moitísimo mellor. Para aprender. Sí. Ala, non botes por fora, botáchelo por fora. Limpa. A ver, María. Dime. Cóntame, que seguro que non sabes a pregunta de concurso de hoxe. Que lle bota Xulio á tortilla de pataca? Allo. Bueno, por 50 euros para ti. Por 50 euros para ti. Moi ben. Mira. Como che gusta a tortilla para ti? A mí gustame, con allo nunca fixen, pero con cebola, sí, porque na casa nos tiron que de cebola, Xa. e fago unha con cebola, outra sin cebola. Xa. Justo para todos. Bueno, pues vente, María, vente un día por aquí, vale? Traenos unha Bueno, pues non se receita. podo, que de momento ando de muletas. Cando Outra máis? muleta... Pero que cando pasa tira aquí, a ó? muleta, sí, cunha operación. Bueno, pues nada, Pero pues non te recupérate preocupes, pronto, que vale? xa me vou. Recupérate pronto. Vale, gracias. Veña, un Mira, bico. Vale, gracias. Veña, un bico gigantesco. E agora isto hai que probalo, cañotas. Ah, esto próbalo, sí. Home, Claro. claro. Senón, como sabes como está de sal? Pero ti non lle quitas todo o aceite, ti botas aquí aceite. E Xulio dixo que lle quitaba todo. Eu quitei todo. Eu voulle quitar agora un pouquiño. A ver, Aquí. vale. E agora Pero deixas. subo o tempo. Pero deixas. Deixo un pouco, claro. Claro, el non deixa. Pero eu sí. Hai que deixar sempre algo, home. Vale. Aí vai. Ti como vas, Xulio? Estás probando? Probando. Non. Bueno, nunca vin probar eso, Pois Na é, vida. é o que é a única maneira que tes de saber se ten o sal que... Na vida, vin probar eso, xurocho. Vale. A túa está como un pouco máis... A de Begoña está como con máis sustancia. Claro, pero é que eu quero... Eu vou a facer dunha maneira diferente. Vou a facer ovalada. Xa. Entón, necesito que teña un poquinho máis de huevo que pataca para que me dea ben a Pero forma. cantos ovos lle botaches ao final? 10. 10? Sí, señor. Pero menos Sí, pataca. Porque ti Un tamén lle poquinho menos de botaches 10, pataca. non, Begoña? Eu sí. Claro. Aí vai, pa dentro. Ahí está. Buah.
tortilla, Son dúas tortillas as que temos hoxe no programa de moito ovo, Escacharro todo. Son de botarlle moito ovo, os dous. Sodes un pouco agresivos co ovo. Home, unha tortilla sin huevos. Sí. É verdad, sempre se dixo que é mellor que sobre que falte, non? Nunha casa, en Galicia, así que, non sei. Begoña, que pasa? Estou solteando a tortilla. A ver, dalle. Eu no restaurante fago así á vista, pero esta pesa. Ahora non, Pesa un pouquinho máis. Pero darlle con estilo, con elegancia, gústame. Son moitos anos dando tortillas. Xa, cantas farías na tua vida? Digo un saco de patatas. Eu que sei, a mellor 2000 sacos. Bueno, venga, quita de cabalos. Home, levo desde os 18 anos traballando, así que... Mi madriña. Teño 19. E a túa que? Ti non faz igual, ti andas remixendo de un lado para outro. Xa remexín o que tiña que remexer. E agora eu tamén asaltei un pouquiño. A mí non me manches. Non te pasa nada, non a mí non me manches. Non me manches. Eu que quero que me vaya, ves, eu vou ir levando. Necesito que caia un poquinho máis. Entón axúdelle. Amigo. Por certo, sabes que o venres ali enseguida temos a festa en Laro, unha parroquia, a festa da tortilla, non? Todos os venres? O primeiro venres de agosto. Sí, sei. Xunta ali, unha burrada de xente. Entón é este venres? Este venres. Se temos festa de tortilla este venres. Temos festa da tortilla. En Laro? Claro, este é o noso pequeno homenaje. Pois mire, sabes unha cousiña, ti sabes cousas, pero eu tamén. Ti sabes, sempre saber máis. Sempre sei, e voulle contar a xente que está na casa, porque patacas e máis patacas. Todo o que se diga delas é pouco. Cando chegaron de América non había quen as comese. Sei que non lles tiña boa pinta. E como moito, daban xa xogando, que isto é unha cousa que me sorprendeu. Houve que agardar un pouco ata que un francés no século XVIII, Antoine Agustín Parmentier, convenceu a todo o mundo dos saborosas que estaban. É menos mal, Veu nos dio a saber. Cos ovos xa non houve tanto problema. Sempre nos pareceron maravillosos, cocidos, fritidos ou en tortillas son unha delicia. Os que máis nos gustan son os de galiña. E xunto coas patacas galegas fixeron realidade o soño de calquera lambón. A tortilla de pataca. A de Betanzos é moi famosa, pero tamén lle fan boas festas en Laro, como dicía aquí Xulio, Ponteareas ou en Viveiro. Xa sabedes, para opinar e criticar hai que probar, probar e probar. Xa vos digo que para min probar non é un esforzo. De feito, hoxe vou probar as dúas tortillas. Apetéceme probar as dúas tortillas hoxe. Téñenme así bo aspecto. A ver, imos recordar. A de Xulio. Ten allo, mira que pintaza, Ves, eu agora vou movendo aí para un lado. Pero por que lle faz eso? Isto é porque vou a facer ovalada, vou a facer como se fan as tortillas de bacalao, así para un lado, para non facer a redondiña, e para que sepa despois maite cal e cal. A min así para probar. Que despois sempre te dou. Sí, vale, pero a min eso... Porque sempre lle por mala cara o meu. Tiene máis harto? Hala. Doi a volta, non hai? Va, por favor, por favor. Mira, ponte aí. Dalle. No, non digo. Va. Pensei que lle dar, non? Ya, eu tamén, pero... A ver, Begoña, como vai a túa? A miña aí está, mira. Está ben. Pesa, Está bonito. Non lle dá nada. A ver. Pesa. Se dar volta no aire, pesa. Eu dolles de 6 huevos, pero esta... Sí, pero pesa bastante. E a sartén xa pesaba. Sí que pesa. Bueno, Begoña, recórdame que leva a túa tortilla, que leva, entre outras cousas, cebola. Coitados. Que pasa? Estaba concentrada na tortilla. Que me contes que leva a túa tortilla, que entre outras cousas leva cebola. Cebola, huevos e patata. Patata, a miña leva agria, de xinzo de limia. Vale, pois esa é a segunda pregunta. Que tipo de pataca utilizou Begoña na súa tortilla? Que tipo de pataca utilizou Begoña na súa tortilla? Como? Agria. Non faz falta que o digas tampouco. Vale. O sea, quer decir, non hai que ser tampouco tan evidentes todo o rato, non? Bueno, é para que a xente tamén o sepa. Ti queres... Eu quero darlle uns 50 euros a Canchame. Sí, a Canchame. Bueno, quen vamos chamar vai ser a Maite. Maite! Vente por aquí, ó. Fai favor. Ven aquí. Dígame. Sinceramente, é que a man no... Eso é o que quería. Espera, esa cara, por favor. Maite, a ver esa cara outra vez. Xulio... Sí, tens que probala. Sinceramente, a camao no corazón, que che parece o que fixo Xulio aquí? Que fixo? Unha atrapallada.
Simple, directa. Así é, Demasiado, Adeneda. Así Demasiado, é, Adeneda. Ves? Moi directa. Unha atrapallada, diste. Pois vai estar buenísima, Xa, pero é que a veces o visual tamén importa, Vai verdad? te sorprender, xa verás. Ti de primeiro unha tortilla entreche pola vista. É que é unha diferencia total, Que, pero, porque está queimada, non? No, ten forma, está todo unido. É unha tortilla uniforme. Sí. Cañatas, vas ter que axudar. Por que non me dá encendido isto? Isto lle falta... Lieina, higadura. Bueno, están listas. Espera. Non queres saber? Te llevo a dar a levadura. Sí, algo fixaches aí. Bueno, Vai pues xa quedar está. así, Vai quedar así. Pois nada. Bueno, non pasa nada. Bueno, emplatade, por favor. Sí, señor. Vamos alá. Emplatade, deixádeme unha ración aquí para Maite. Mi madriña. No, as tortillas son potentes, As tortillas son pa... É que leva... Cantos comemos hoxe? O equipo leva toda a fin de semana sin comer. Claro. Quedaron aquí encerrados toda a fin de semana, entón ahora... Hai fame. Claro. Hai fame. Sí. Entón habralle que darlle comer. A ver, Begoña, levántame aí ese cacho de tortilla, por favor, que eu quero ver. Mira. Que me quedo a ver. No, home, non tiña... Uniforme, como é? Uniforme. Ai, vente por aquí, Ligadinho. anda, vente por aquí. Colócate aquí, Porque que a probar. tortilla é máis Xa complicado estou do que parece. pensando... Que non tuve lume, ao final. Ai, Dios mío, ai, Dios Creíme aí mío. sin lumiño. Veña, a probar. Colocadevos vos aquí os dedos. Vamos allá. Veña. Claro, un par de tortillas. Xa non sei cal é a tuya e cal é a túa e cal é a dela. Xa non sei. Viña esta. Ti prova. E temos chamada mentras probas. Non me digas nada. Ti solo pon caras. Pon caras. Imos ata o Vicedo, que ali está Martiño. Hola, que tal? Boa tarde, Martiño. Hola, cañotas. A ver, Martiño do Vicedo, contame que tipo de pataca utilizou Begoña na súa tortilla. Penso que foron patacas agria. Moi ben, 50 euros que van para o Vicedo. Ui, que te manches. 50 euros que van para o Vicedo. Moitísimas grazas. Tens que vir un día aquí, Martiño? Non podo ir, Juan, outro máis. Non romperías algo? Non, estou parapléjico. Non me digas eso, por favor. Por favor, Bueno, pois mandámoslle 50 euros a toda xente que o necesitaba. Entrou no programa tamén xente que o necesita. Así que un bico xigantesco para ti. Gracias, Veña, chao, Martiño, un bico. Saludos, cociñeiros. Tamén que día, Que chamadas todas, Sí. Oe, que pasada. Bueno. Levaron os 50 euros cada un e encima... Bueno, eu quero que me digas, Maite, cal das dúas che gustou máis? A de construcción de Xulia ou a tortilla que de gratuito. Begoña? A ver, está moi difícil. Moi xa, difícil pero dime. está. Pero desta volta que engaña é Begoña. Begoña! Moi ben. Pois aí está, Begoña. Moitos parabéns. Maite, moitísimas grazas por estar connosco e a seguir vendo o programa. Tortilla maravillosa. Señoras e señores, mañán moito máis quen anda aí, mañán moitísimo máis a voltas co prato. Un bico. Ata mañá. Chao, chao.